xa como remate, antes de sentarnos a tomar unha merenda, o noso director Manuel Bracardo dará unhas palabras de Buenas tardes. Este año con la docenta traemos los respetos. Donde
onde había tres columnas. Propoño, critico, felicito. Propoñemos que os alumnos aprendan como cidadáns a propoñer, a criticar e a veizoar. Nos moitas veces só criticamos, e iso é un dereito que temos, pero tamén temos a obriga e a responsabilidade de propoñer e de avizoar aqueles que corresponsablemente traballan no que facer de todos. E este ano temos que avizoar a aparición de tres proxectos que contribúen ao ecosistema da lectura e da literatura en galego, que son os proxectos de Praza Pública, Dioigo e Sermos Galiza. Isto é unha grande noticia para a esperanza do noso ecosistema. Tamén dende a nosa empresa é unha boa noticia que por fin fóramos capaces de renovar a identidade digital, neste caso programando o estudio con un digital de Vigo, que nos contaron unha man un esforzo que queremos continuar de cara ao futuro en ese proceso que sabemos de mudanza profundísima do modelo de comunicación editorial no que estamos vivindo. Sabe que para nós foi moi emocionante que esteamos publicando neste momento o que vai ser o primeiro libro de texto completamente en rede, completamente en web, que suponemos que será pois un dos esteos, dos alicerces da educación digital en lingua galega para as próximas décadas. Non sei se será protagonizada polas empresas editoriais, pero con seguridade que están postos os esteos para que isto sexa posible e que podamos superar algo que é moi complexo neste momento, moi complexo, superar a fenda digital, superar se é posible que a comunicación cultural en lingua galega pues, pase do paradigma textual ou hipertextual. En todo caso, pois pues, estamos os nosos parabéns para todas estas iniciativas e tamén non vou a deixar a columna da crítica Madeira, cando sabemos que as políticas públicas de lectura en Galicia malvadamente son case inexistentes e agárrome o de casa, porque eso ainda supón unha luz de esperanza. E logo, pois, que sexa a estrela dos afectos, a que nos continue. Moitas gracias.